Ola, que tal, compañeiras e compañeiros? Son Iván Calaza, veciño voso e xornalista. E que hai nada, hai uns pouquiños anos estaba sentado neses mesmos pupitres nos que vos estades agora. Sí, xa estábamos cas mesas separadas, con distancia entre nós, cas fiestras abertas. Sí, parece que o profesor Gonzalo se anticipou a estas medidas que nos trouxe agora a COVID-19. Bromas aparte, simplemente pasaba por aquí para desexarvos un bo curso e para darvos moitísimo ánimo. Sabemos que é unha situación complicada para todos e para todas. Especialmente tamén para vós, que estades nunha idade moi bonita, con moitas ilusións, con moitas esperanzas, que esta pandemia, pois, seguramente vos truncou un pouco os vosos plans. Pero é o que tocou. Non contábamos con esta responsabilidade, ninguén contaba con ela, e temos que facerlle fronte. Non hai mellor maneira ca facéndolle fronte, ca intentando cumprir as normas que nos exixen. Iso sí, tamén tedes os vosos dereitos, tamén tedes os vosos dereitos como estudantes, que non deixedes tamén que volos pisen. Pero temos que intentar sempre ter a perspectiva de entender e de comprender esta situación que temos enriba, porque é complicada para todos, para nós, para profesores, para vós, para toda a xente que conforma pois a sociedade. Así que nada, co voso pequeno grao de area que podedes aportar, aínda que sexa pequeno, é moi importante para evitar que esta catástrofe se siga expandindo. Vale, así que moito ánimo para todos, moita forza, aí estaremos para contalo cando todo isto pase, e o máis importante, aí estaremos para celebrarlo todos xuntos, vale? Moito ánimo, unha aperta. Forza, vamos!